O presidente catalán para Aragonés exixe a Pedro Sánchez unha reunión urxente para falar da espionaxe aos independentistas. Sánchez e Aragonés coincidiron nunhas xornadas económicas, uns breves minutos de contacto nos que o catalán aproveitou para dicirlle ao presidente que a situación é moi grave e deben sentar cara a cara. Aragonés di que a confianza co goberno de Sánchez está rota. Que tal? Boas tardes. Sen entrar a fondo en materia, Pedro Sánchez recoñeceu que as relacións coa Generalitat non pasan polo seu mellor momento. Sí, nun discurso ante Aragonés e os empresarios cataláns, o presidente do goberno díxolles que quería dialogar e negociar con eles para superar esta crise. Querido presidente, mi profundo respeto por Cataluña. Mi respeto e consideración hacia a súa sociedade e hacia as súas instituciones. E mi firme voluntad de continuar avanzando en el diálogo, la negociación y el acuerdo. Moncloa quere desvincularse da espionaxe aos independentistas que admitiu a directora do Centro Nacional de Inteligencia, organismo dependente do Ministerio de Defensa. O goberno di que descoñece como actuou o CNI. Esta explicación non convence nin o seu socio de Executivo, Podemos, nin os socios no Parlamento, os independentistas de RC. Normalmente no sabemos cómo se obtiene la información, yo creo que en ningún país. Que los servicios de inteligencia estén actuando sin que solo conozca la máxima responsable de los servicios de inteligencia, que es la ministra de Defensa, nadie puede creerlo. En el de Barcelona, Alberto Núñez Feijóo referiuse a esta crise da espionaxe. O líder do Partido Popular dixo que fronte a isto, él ofrece estabilidad de política e económica. España lleva demasiados años en medio de un clima en el que reina básicamente el conflicto y la trinchera. Vengo, llámeme loco si ustedes lo quieren, a reclamar, a defender y a ofrecer estabilidad. Sobe a 5 o número de nenos afectados en Galicia pola hepatite infantil aguda de orixe desconhecida. O Sergas detectou 2 novos casos na área sanitaria de Vigo. Teresa. Destes casos novos que trascenderon, un pasou a doenza o pasado mes de marzo e outro está ingresado e evoluciona favorablemente segundo a Consellería de Sanidade. Con estes 2, xa son 5 os casos de hepatite aguda infantil en Galicia. Esta mañá localizáronse en vida o corpo dun mergullador desaparecido en augas do Grove. Atopárono moi preto do lugar en que se baixara o pasado luns. A vítima é un veciño de Vila García, de 40 anos. A 6 leva toda a mañá con cortes polo aparatoso accidente dun camión á altura das Nogais. A carga que transportaba quedou esparexida pola calzada. Afortunadamente, o condutor saiu ileso. E home que buscaban en Bilbao, presunto asesino en serie, entregouse á policía. Permanece arestora na comisaría de Irún. Ten 25 anos e nega calquera relación cos feitos dos que o acusan. De momento, imputanlle a morte de 4 homes cos que contactou nunha app de citas, pero investigan a súa relación con outros 4 asesinatos. E que se di no vestiario do Celta tras esta convulsa semana, Terio? Que é unha situación delicada, que é unha situación difícil, que o respeto pola xustiza é máximo e que Santi Mina segue sendo un compañeiro, pero o equipo Celta céntrase no partido de mañá co Alavés en Balaídos. Non poden falar, supoño que estará nun momento difícil. É un compañeiro e non é fácil. A plantilla está centrada no partido do sábado e intentar gañar e darlle unha alegría a afección. Arranca a campaña do bono turístico da Xunta. Hoxe entreganse as primeiras 5.000 tarxetas que os usuarios poden gastar en hotéis e restaurantes dende esta fin de semana. Unha veciña de Outes recibiu da man de Alfonso Rueda a primeira delas. Rueda destacou a boa acollida deste bono e asegurou que nunca antes houbo tantos galegos gozando da súa terra. E temos outro día de luz que vai sumando pouco a pouco calor e vai se notando nas praias. Na Coruña, os areais acollen os primeiros bañistas e tamén en Ourense, onde a tarde vai ser moi quente superando os 30 graus. Os veciños aproveitan a frescura do miño. Esta xornada continuamos baixo a influencia das altas presións, polo que non se esperan cambios significativos na situación meteorolóxica do territorio. O ceo estará pouco nubrado ou salpicado por nubes altas e as temperaturas seguen a alza. Hoxe os termómetros marcarán os 30 graus en zonas do interior, pero tamén soben o norte. En esta fin de semana a calor será xeneralizada na comunidade. Venres 6 de maio. Comezamos.